En primeiro lugar, para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego non é unha sorpresa que a Fiscalía arquivara a denuncia do Goberno Municipal sobre o Someso, precisamente porque xa o propio Bloque Nacionalista Galego lle advertira ao señor alcalde e ao goberno local que o informe do goberno chegado ao Ministerio Fiscal nin tipificaba os delitos cometidos nin concretaba as persoas responsáveis, non? E mentres que a Fiscalía arquivaba ben o escrito do Concello por non tipificar os delitos asociados nin as persoas responsáveis, o Tribunal de Contas de Madrid admite o escrito presentado polo Bloque Nacionalista Galego e abre dilixencias no caso Someso. E xa anunciamos que, como Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, ímonos persoar nestas dilixencias previas. E con todo, o máis importante neste momento e o que urxe por parte do goberno local é proceder de inmediato á revisión do oficio por causas de nulidade do pleno dereito de todos os actos e acordos administrativos relativos ao sector 7 de Someso. E iso foi o que hoxe lle solicitamos por escrito ao señor alcalde, para que en xunta de goberno local se incoe xa o procedemento de revisión do oficio. E advertimos, se o goberno municipal desestima a nosa solicitude, iremos nos tribunais do contencioso administrativo para que se proceda en consecuencia a revisar todo este tipo de actos e acordos administrativos.